A privatización de sanidades, a comercialización dun dereito básico como a vivenda, o control alimentar que impide un desenrolo real dun verdadeiro dereito a comida, todas estas infamias normalízanse baixo un marco legal que a Unión Europea impón aos seus Estados membros. Temos que formar parte da internacional das agredidas e agredidos que se está a configurar na zona sur de Europa. Como sabedes, a asistencia sanitaria está condicionada a un contrato de aseguramento. E isto, amigos e amigas, aínda que non se atrevan a aplicalo, supón que, por exemplo, as mulleres que non temos ou non teñen traballo, non teñen dereito á asistencia sanitaria. Os traballadores deste país non somos escoria, non somos chaps. E hai alternativas. Como non vai haber alternativas? Nestes tempos en que os ocupantes do poder non só non estiman o idioma, non só non coñecen a nosa cultura, que debería ser a súa, pero os cipallos teñen a cultura da metrópolis sempre, cando celebran o Día das Letras Galegas están ofendendo as letras galegas, ofendendo a fala galega, aos falantes, ofendendo a aqueles que son vítimas da súa política represiva contra o noso propio idioma. A esperanza nos teus sonhos se esperguiza, aran os bois e chove. É o dereito que temos como povo a definir e a decidir as políticas agrarias e alimentarias que queremos para o noso país, porque os nosos precios dos nosos produtos non permiten que podamos vivir dignamente do noso traballo. Sin unha actividade agraria, sen moitos labregos e labregas, producindo a alimentación que este país necesita, as vilas non poden ter desenvolvemento económico. Explicación non pedida, acusación manifesta. E iso é do que o señor Cañete adoece. Machismo puro e duro. E as mulleres neste país e as mulleres na Unión Europea levamos loitado moito como para que ahora un señor como a Cañete, un impresentable como a Cañete, nos veña dicindo que somos, a nosa capacidade intelectual é inferior á dos homes. Cañete, o candidato azul dun partido que se puxo morado de diñeiro negro.